O mercado municipal de Ribeira comeza a notar a afluencia de xente. O churrasco e os produtos conxelados están a ter unha boa demanda. O calor comeza a chamar a porta e os visitantes e veciños da comarca comezan a mercar con máis asiduidade nas prazas de abastos. Esta mañá estivemos no mercado municipal de Ribeira, onde as vendas dos produtos están a incrementarse de forma lixeira. En estes días está vendo un poquinho máis de xente tamén, o que pasa que, bueno, tamén estamos en épocas un poquinho máis baixas, e hai no que entender, pero, bueno, vai habendo ventas, sí. A xente sigue vindo á Plaza de Abastos, o sea, donde quere peixe, marisco, fruta, congelados, como temos un poquinho variedade, un pouco de todo, a xente está vindo, sí. O polvo galego está en veda, polo que se recorre ao conxelado. Pois estamos traballando pulpo de frigorífico e despois todo o resto dos congelados. Ahora, a partir de ahora, empezará tamén o marisco, porque empezan as festas, empezará a moverse un pouquiño todo eso. Mentres está a espera da época de máis ventas. Sobre todo julio e agosto, non? E hasta aí, hasta que den puntos nenos de vacacións, e despois xa podan vir cos pais, e poda haber un poquinho máis de movimiento, claro. Julio, agosto. E apunta que o incremento dos prezos non se está a notar en gran medida. Comer hai que comer todos os días, entón, se non se come pois máis caro, cómese máis barato, pero comer hai que comer todos os días. Se non é daqui é do outro lado, pero comer hai que comer. Outro dos produtos que está a ter unha boa saída son os cárnicos. Ahora mismo con el buen tiempo para churrasco y cosas para la plancha. Churrasco criollo, chorizo, algo de pollo tamén. Sí. Afirma que se comeza a ver máis xente pola praza, polo que agardan que a época estival sexa positiva. Aquí el verano empieza a arrancar en San Juan. De San Juan para adelante es cuando se empieza a vender.